Moi boas tardes, fenómenos e fenómenas. Un día máis estamos aquí no Estache Bo. E hoxe, non sei se porque me puxeron moi guapo aquí no Estache Bo, ca fame negra, pero hoxe temos un ingrediente principal. É un postre, sí, sí, un doce. Leite frito. Escoitade, esa mítica receta que facía a nosa aboa, o flan, calquer cosa. Increíble, pois sí, leite frito. Ademais, moi poucos ingredientes. Leite cru, por suposto, que non sei onde verá, ahora lle preguntamos. Un pouco de almidón de maíz, azucre, os aromáticos de sempre, limón e laranxa, froitos vermellos para unha marmelada de, bueno, de campiós, e, por suposto, un pouco de rebozado. Pero o que máis me interesa ahora, crédeme, é de onde ven este leite cru. Imos preguntarlle a Rafa. Rafa, contanos. Ola, Iván, compañeiro. Oído na golada, chef, comarca do Deza. Aquí, Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. E ata aquí viñemos para conseguir ese leite cru. Un leite cru de calidade, de vacas felices. Pero antes, o chiste malo do día non está chevo. Está chevo, chiste malo. Comprei dúas motos pequenas e dille outro, vespinos. Bueno, cando vou ao monte. Presento vos a Josefina, aquí na golada que é encargada de conseguir este leite cru. Primeiro, graciñas por atendernos, Josefina. O leite cru, que é? Exactamente. Leite sacado do dereito do cocho da vaca. Fin. Fin. Directamente. Directamente. Leite de toda a vida. Claro. Sin ningún tipo de proceso. Nada. Vale. Este leite, de que vacas saen? Onde están as vacas? No prado. Están no prado. Por qué? Comendo na erva para que dean leite. Ah, amiga, porque estas vaquiñas están criadas en extensivo, verdade? Sí. Cantas vacas tedes? De leite 28, ahora en ordeño. Sí. E outras 28 entre secas e novillas. Entre secas e novillas? E novillas. Que é unha vaca seca? Unha vaca seca é que se deixa secar, que deixa de muxir, por 7 meses, pois despois aos 9 meses volver poder muxir outra vez. É porque se... Ah, tens que deixarlas descansar, non? Durante claro, un tempo. Claro, claro. Ah, para que las despois deían os costes por seus fillos cando nazcan. Ah, amiga. E as novillas, que idade teñen? As novillas desde 3 meses hasta os 2 anos. Que novillas. A partir dese momento cando comezan a dar leite, cando comezan, sí. E tamén poden criar, entendo. Sí. Vale, entendido. Eu te que son un... Eu non me entero de nada, veño aquí a aprender con Josefina. Neste caso, como digo, estamos na golada. Leite cru... que o que ten xa Iván, o noso chef, na cociña, non sei que vai cociñar. A ti que che gusta facer con este leite? Un arroz con leite. Arroz con leite. Gústache? Sí. Gústache o arroz con leite? Gusta o arroz sí, con leite. A mí sí. Tamén. Muy ben. Flan, por exemplo, tamén, non? Tamén me gusta. Que máis se pode cociñar con este leite cru? Unha bechamel, rica. Bueno, hai moitas cousas, non? Hasta podes facer un queixo fresco. Ah, bueno, por que non? Sí, se che pregunto a diferencia entre este leite cru e outro tipo de leite, notase no sabor, é máis forte? Bueno, eu penso que sí, pero non che podo dicir moito porque eu como deste e non como do outro. Ah. Entonces, non che podo explicar moito, pero bueno, visto o outro parece agua e este ves un leite diferente. Na densidade seguramente, o que sí claro. É verdade é que esta muller é pura honestidade, dá gusto charlar con ela. E son vacas ademais que viven en liberdade casi sí, todo sí. Día ou todo día, non? Sí, desde, non sei, ao mellor desde as 10 da mañá hasta as 6 da tarde que as metemos. E que comen estas vacas? Fora o verde, sí. O que haxa según o pasto, e na casa por silo, seco e pienso. E cantas veces se monxen as vacas? Dúas a mañá e a noite. E en cantidade de litros ou de producción, canto podedes obter ao longo do ano? Pois non sei, se agora para decirche, pois, ao mellor cerca de 200 mililitros. Vale. Non é algo exagerado, tendo en conta que son poucas vacas, claro. Bueno, nos imos estar atentos a ver que fai Iván na cociña con este leite, e a ver se aprendemos algo, non? Hombre, iso sempre está ben. Graciñas. Venga. Bueno, aprender ou non, non o sei. O que sí é que vos vades a chupar os dedos. Digo volo eu. Por qué? Porque a receita é a receita da miña aboa, a que sempre facía... Estou mintindo, porque a miña aboa, unha delas, facía leite frito e a outra flan. Cal vos gusta máis? Non teño nin idea.
Oxe, toca leite frito. Mirade, o leite cru ten as súas peculiaridades, non? Hai que cocelo, polo menos cocelo. Pero a min, cantas receitas se poden facer con este produto? Flan, tamén leva leite. Arroz con leite, que decía, tamén leva leite. Pero tantas, o yogur, canto leite papei eu de pequeno. O meu entrenador dicía, toma leite, yogures, cada dos por tres está tomando lácteos. Non sei se era bou ou non, pero mira como crecín, eh? Vale, leite que ten que ir pa un cazo, eh? Vamos a pillar por aquí, ben, collémolo. E o primeiro que vamos facer é coller nesta cunca, de acordo? E vamos tirar un pouquiño deste leite. Por qué? Porque necesitamos despois mesturalo ca maicena, de acordo? Así que o outro directamente á nosa ola. Vale, vamos facer unha infusión de toda a vida, de acordo? E vamos facerla aquí en riba xa, sin ningún problema, de acordo? E que vamos facer? Pois os aromáticos que nos tocaban, eh? Un pouquiño de pel de laranxa, un pouquiño de pel de limón, un pouquiño de canela, poñemos lume e todo o mundo a funcionar. Mirade, escoitade, non escarvedes moito co vosso peador, co tal, non fai falla, eh? Ten que coller a parte máis amarela, vale? O blanco non o necesitamos, de acordo? Mira, isto ainda aproveito e isto tamén. Listo. Ben, isto poñemolo por aquí e vámonos reservar porque despois a marmelada tamén leva un pouquiño de limón. Mira, isto xa o collo así. Por que unha monda tan grande? Porque é moito máis fácil despois de escoller, senón, madre mía, vou ter que coar todo, que non pasa nada, eh? Pero hai que aforrar no tempo, que o que mola é bailar, non só cociñar. Eso sí, é un prato doce. Acordádevos que antes desto hai que facer un pouquinho de exercicio. Dar unha volta polo monte, pim pam pum, pim pam, un paseo, os deberes, o que sexa falta. Pero teño que darlle o corpo, de acordo? Mirade, unha ramiña de canela que vamos a partir simplemente aí é unha baíña de vainilla. Baíña, mira, eu non está chevo. Aprendemos a cociñar, verdad? Pero tamén aprendemos a falar galego. Teño aí a unha rapaza que vólveme tolo. Baíña. Bueno, hoxe saliume. Mirade, é importante, eh, que fagamos un pequeno corte aquí. Así, de forma longitudinal e transversal a vez. E vamos a deixar unha parte para despois, de acordo? E o que vamos facer, mirade, isto ábrese, a ver se vos acercades comigo, isto ábrese ben así. Eso é, eso é. E agora o que facemos é intentar coller isto. Isto que vades ver agora. Mira, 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 mira. Isto non perdades nin jota, eh? Mirade, isto ten que ir todo para aí. Todo. Eso é como o caviar da baíña, de acordo? Ese caviar, que, bueno, neste caso, é un caviar dunha das aromáticas máis brutales que podemos encontrar. Escoitade, isto tamén vale. Oxe, vou non botar aquí, porque quero toda a potencia de sabor, pero senón, colledes un cacharriño con azucre, poñedes esa baíña, deixádelo, e os 15 días tedes un azúcar moscovado de cos que crean afición tamén. Veña, vamos a deixar fervendo eso, vamos botarle tamén o azucre, remexemos un pouco. Según ferva, vamos a ter que pois infusionalo, de acordo? Infusionar, que é eso? Apagámolo, tapámolo, esa condensación, de acordo? Como se estuviéramos na sauna, eh? De acordo, teño algo de calor, non sei, pero esa condensación vai facer que toda a aromática que acabamos de botar pois quede impregnada no leite, nese leite cru que temos que ferver. Acordádevos, eh? Mirade, mentras ferve, vale, que xa vai ser a hora, vamos a remexer un pouco por aquí. E así vamos, como xa, mesturando todos os sabores. Ah, isto ule moi ben, eh? Moi ben. Pois dicíamos, a min o leite é unha cousa que papei moito, moito, moito de rapaz. Primeiro porque, bueno, na escola xa nos daban leite. Os que sodes da miña quinta, sabedes o que falamos. Ora os da ESO non sabemos o que din, vale? Pero non si, tiñemos o tetrabrica aquel pequeno, eh? Do leite que nos daban, era perfecto. Pero que eu papaba leite pola mañá, pola merenda, pola noite, pos entrenamiento, leite. Oxe, temos leite, pero leite cru nun doce impresionante. Vamos a ver, acordademos que tiñamos un pouco de maicena e dixemos que tiñamos que mesturala con esa pouca leite. Por que fixemos ese cambio? Porque no leite quente non vai ben.
de acordo? Así que este cambio tiene que ser aquí. Vamos donde está a tapiña, porque necesitamos que cree esa condensación, de acordo? Además está a puntiño de ferver, ¿eh? Mirad eso como xa, según ferva, ¿eh? Nada más ferva, vamos a poner, vamos a apagarlo directamente y dejar tranquilamente infusionar durante esos 10-15 minutos. Escoitade. Se queréis dar unha caminata, esa que vos dixen que era ben boa para antes do 12, podedes tamén estar unha hora infusionando, e dúas tamén. Canto máis tempo, máis aroma vai coller ese leite, de acordo? Sen problema ningún, así que, por favor, non te andes presa tampouco. Eso sí, en 15 minutos estaría. Isto a punto de ferver xa, vamos entón a buscar unha culler que debería andar por aquí, porque necesitamos, pues, misturala maicena nese leite frío que deixamos fai un pouco, de acordo? Os poucos, mirade. Temos aquí unha varilla, tampouco estaría mal, o que? Vale, aí. Dicíavos que o máis importante desto é facelo en frío, porque se poñemos isto no leite quente, facemos unha, armamos, empeza a facer un bolo, e non hai Dios que poda facer isto que estou facendo agora. E así, mira, con moita tranquilidade, vamos botando, sen pasarnos, toda a maicena dentro. E vamos misturando, sen presa. Isto tamén vai facendo un pouco de exercicio, como vos dicía. Ai, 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 acórdome, de verdade, cando estou facendo isto, mira que a cantidad de cacharrada que busco eu para facer o leite frito. A miña aboa poñía así nunha esquina, manchaba un pouco as maus, pero non necesitaba nada, nin varilla, nin olla, infusionar. Pero que dixo? Ela polía ali, poñía un trapo encima, daba igual, aquí unha tapiña. Estámonos facendo un pouco pijos demais. Eso día miña abuela. Pero bueno, para aprender está mellor, Mirade, mesturamos toda, de acordo? Todo xa almidón, fun aos poucos, porque era importante, é moi importante, que non se fixese unha bola desde o principio. E isto despois vamos a deixalo aquí, porque vamos a ter que mesturalo cando se infusione, que xa o temos apagado, ese leite que tiñamos aí. Acordade, vos, Dame igual 15 minutos que o que vamos a tener. Unha hora tamén valía, Eso é. Mirade, mentras temos isto todo preparado para cando teñamos que volver a metelo aí, vale, vamos empezar a facer unha marmelada, de acordo? Así que isto xa o boto po fregadeiro e seguimos traballando no noso. Mirade, que vos dixen hoxe? Que eu aprendía a cociñar con vos, vos conmigo, a ver se é verdade, pero tamén aprendía moito galego. Moras, froitos vermellos. Moras, moras. Arandos, arandos. E como se chama isto? Framboesa, boesa, ollo, framboesa. Eu sempre, framboesa, ten díxeme, framboesa, eu fago así para que non me tape, pero ríñeme, escoitan au, eu non entendo un oído fino. Pois isto vai ir para outra ola. Mirade, teño por aquí preparadiña e vamos a mesturar absolutamente todo. Mirade, tan fácil como todo pa dentro. A min esta cociña gústame moito tamén, Azucre, pa dentro. Así, sen problema. Mirade, pouca teima temos, E mirade tamén. Auga. Que lle vamos a dar a isto un pouco de lume? Evidentemente. Eso é, un pouco de lume. Vamos a quitar isto por aquí, poñelo así. E que vos dixen antes? Que vamos a aproveitar ese limón que tiñamos, vale, para darlle un bo chorro. Acordádevos que unha marmelada debería ter un culís, ou todo o que fagamos desta maneira, un cítrico, valle moi ben, dame igual lima, dame igual un vinagre, incluso de Módena, vale, pero temos un limón, que vamos facer máis? Chorriño por riba, e acordádevos, 15, 20 minutos a hora cocendo, primeiro vamos a que levante o fervor, remexemos un pouco, de acordo? E aos poucos, con estas cantidades que despois vos reflexamos, temos a marmelada da vosa vida, Vamos a meter isto por aquí e vamos a meter tamén o fregadeiro. Ben limpiños, como a sempre. A ver se ferve, prontiño, igual indo cambio de lume, que ha de ferver antes nese lado, Así, ha de ferver un pouquiño antes, perfecto, que este máis pequeno. Listo, vamos a ver como está isto. Non o destapedes, porque ten que estar aí, tranquiliño. E agora vamos a ter que facer, pois, un par de cousas. Esperar 5 minutiños máis, 2, porque os 10 xa case un van, e meterlle a noso almidón con o noso leite, de acordo? A ver se esperamos un pouco. Estaría todo máis ou menos feito. Vamos ir colocando na cociña, que non nos digan que somos uns cochás,
Aquí. Vale, dicíavos, e así tamén facemos un pouco un anaco de tempo, dicíavos que eu de rapaz papei moito leite de diosa. Tiño un entrenador. Vale, ei, ei, vos non me dicides nada. E a baíña? Antes dicíamos como iba, dámoslle protagonismo, ora non a botamos. Estamos tolos. Pa dentro tamén, pa dentro. Esa aromática vai dar moi bo toque a esta marmelada. Vale, dicíavos, antes esperamos por esos dous minutinhos que xa vamos a facer todo, casi a vez. Vale, dicíavos que eu papei moito leite, pero por qué? Primeiro porque teu pai e tua nai sempre queres que creza. Crece, veña, vende leite, o calcio, o pa os osos e tal, que é verdad. Vale, a máis, hai que, o leite que temos en Galicia parece a mentira, é que mandamos leite pa todos os lados, vale. Pois o meu entrenador, que eu empecé facendo karate, manda carajo, fame negra karate, me cago. Pois eu o que facía era, despois de entrenar, sempre me tomaba un yogur de medio litro. Por qué? Porque o meu entrenador decía, eso é o mellor que hai. Tempo despois, bueno, me vendo que tampouco había que tomar tanto leite, nin tanto, nin tampouco, non, como di outro, pero aborrecín o yogur, non? Inda sigo papando nos yogures de medio litro, xa non entreno. No karate, noutras cousas sí, eh? Vale, isto xa está fervendo, xa colle cor, de acordo, e isto, pois xa chega máis ou menos o seu apoxeo de aromatización. Como dicía, esos 10-15 minutos ten que telos, pero xa non é máis que suficiente coller con eso. A ver, onde está a pinza? Que eu... Eso, anda por aquí. Perfecto. Vamos a coller tamén un pequeno bol e vamos a recoller pois as cousiñas que tiñamos por aí, eh? Ben, esa canela... Vale, creo que xa non queda ninguna máis. Había unha pela de laranxa por aquí, algunha de limón. Escoitade, se algunha queda por aí, non vai pasar nada, eh? O non poñer o branco da pel, o estar moi, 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 moi tranquiliña, queda... Bueno, estou pescando casi nada xa. Aí estabas, que xa te vin antes. Perfecto. Unha vez que quitas, máis ou menos, a canela é importante que a quitáramos, eh? A ver se queda algo máis. Se non podíamos, coalo, eh? Pero creo que así, se queda algunha peliña de limón, non pasa absolutamente nada. Vamos deixar isto por aquí, vale? E vamos a empezar a darlle a isto outro fervor. Sí, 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 como escoitades. Volvemos a encender o lume, porque agora temos que botarlle o leite que habíamos reservado xunto ca maicena, ou que? E coller, pois, outra varilla que teño por aquí. Vale. Os poucos, e según empeza a quencer, vamos ir meténdolle isto casi como unha crema pastelera de toda a vida, de acordo? Vamos botándolle, vai ir montando, porque a fécula vai engordar. Vai empezar a hidratarse dese leite e vai empezar a coller esa crema. Cando tiñamos todo preparado, pa a nevera, eh? Mirade isto xa como ruxe. Gústame moito a marmelada dos froitos vermellos porque é un perfumador natural, eh? Outro día perfumaba con xamón, hoxe perfumo con un pouquiño de froitos vermellos. Ule o plató, teño a todos aí babeando. Miran pa min, así con cara de cadeliños, como en plan, son buenos. Non, non, non. Bueno son eu. Eu sí que son. Mirade, aí vai. Chorraquiño. Eso é. Directo. Ben, ben limpiño esa cunca. Por que ben limpiña? Porque o que fixemos é facelo en tal. Mirade que rapidez ahora de tal. Vamos directamente, eh? Aí. Deixademe coller, por favor, unha chisma destas, unha barradeira, e mirade, canto tardamos nos en facer isto unha auténtica delicia. Un pouco de azúcar, un pouco de leite e un pouco de almidón. Eso é, aquelo tamén valo baixar, a marmelada, eso é. Oh. Ides vendo o prato, ides entendendo como é esta mistela. Isto é como un cuadro. Eu síntome un pouco, non sei, un pouco Picasso, porque teño aquí un branco, o lienzo teño xa, vale, pero teño que meterlle a marmelada, non? Sí, pois xa a temos aí. Mirade como isto rapidamente non ten ningún tipo de grumo. Mira, quedoume. E agora podo vela perfectamente. Quedarame unha peliña aí. Esa é. Vou na quitar. Igual e despois inda chupo. Pero detrás da cámara, eh? Non pensedes que vou chupar aquí diante vos, non son tan cochán. Vale. Veña, vamos a hacer unha cousa. Isto está prácticamente listo. Por non decir listo totalmente xa. Eso é. Vámoslo a apagar.
¿vale? E vamos coller truquiño importante, ¿de acuerdo? Vamos a poner esto por aquí. Co fil, a ver, para que vexades ben. Podemos poñer o fil no fondo, no cu. Sí, pois eu vou no poñer. Podes non poñelo, tá? Pero es que despois así non rascas ni nada. Podes perfectamente utilizalo. Eu o que fago normalmente é pillalo así un pouco e facerlle isto. É así. Ahora sí, mirade. Collo por aquí e aquí teño. Sutil, eh? Coidadevos. Vale, despaciño. Tocade así. Os poucos. Ben. Aí, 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 aí. Que cubra ben o fondo. Aí, aí, aí. Eu creo que... Está ben. Vale. Así que o que vamos facer é poñer ahora este leite que ten que enfriar. Coller corpo, eh? Coller corpo como o meu. Bueno, o meu un pouco fiuncho. Isto vai pillar un pouco de corpo máis. Poñer un pouco de corpo na nevera. De feito, bueno, inda ten un par de... Vamos quitar isto de aquí. Eso é. Inda ten que estar un par de oriñas ou toda a noite, se é preciso. Casi mellor, eh? Vamos a ver. Vamos coller esta lingua e co mesmo chisme. Aí, mirade. Vamos ir botando. Así. Eso é. Esa mestura que fixemos. Que é moi, moi fácil. Porque ao final, tes o leite de calidad, quilómetro cero, preto da casa, casi sempre, pois bueno, aquí onde vivimos é moi fácil, non? Recollemos ben, lambemos. E isto é unha cousa que me gustou moito sempre. Se queda algo na potiña, comémolo co dedo. Esperamos a que enfríe un pouco e tiramos pa diante con el, eh? Vamos aí. Eso é. Contino, que non nos quede nada na ola. Eso é. Perfecto. Aí, eu creo que así xa estaría. Vamos facer isto, axudarnos un coitelo que temos por aquí. Por non mente las mans, eh? Porque estades vos aí, se non xa metí as maus, eh? Así despois podía chupar. Teño as maus limpas. Vamos alo. Vamos alo, rapaces, desta chevo, porque esta receita que igual non fixerades na vosa vida porque pensabades que era do ano catapún e que sería moi, moi de... Non, non, non. Isto hai que facelo, e hai que facelo máis dunha vez. Cando provedes a primeira vez este leite frito, digo-vos e aseguro-vos que volvedes repetir. Cuidado, non te me queimes, Ivanciño, e busco fregadeiro, que é o máis fácil. Vamos aí. E secamos un poquinho esas gotiñas, eh? Vamos ali, acordadevos que tiña aquí eu un segundo fil. A ver se son capaz de non montalo de San Quintín, eso é. Mirade, o que tú a facer é tapalo. Como se tapa este leite? Tápase a pel. Que di, por que se chama tapar a pel? Porque queremos que toque. Mirade, que toque, que queda aí prensando. Por qué? Porque isto non vai quedar na nevera, verdad que sí? E se queda na nevera, vai a resecarse. O final non deixa de ser aire frío, que vai a estar aquí dándolle consistencia e dureza a este leite, pero vai facer unha costra, unha capa. Chámase yuba ali polo Japón e cómese. A mí dica nata que sai, que é a costra, non? Pero non queremos que faga ninguna costra, queremos que sea uniforme. Por eso, pois non queremos que o oxíxeno teña o contacto directo. E tapamos, como se di, a pel. Así, tan fácil como isto. É isto, a nevera. Vamos aló. Ai, a nevera que temos aquí, esta cociña vai nos facer vivir. Ahora, temos que esperar 24 horas, vale? 24, así que mañá xa vamos falando. Ou que? A ver, vide pa aquí, anda. Vide pa aquí. Vide pa aquí. Eu tamén teño a miña previsión de cociñeiro. E teño unha ben fresquiña. Xa iba a coller a outra. Ben fresquiña. Fíxela fai un pouco, non? Fíxela onte, para que hoxe poiderades ver como era ese leite. Así que, igual, tapadiño a pel, como podes ver, temos a noso, o noso leite xa ben, ben, ben posto no seu sitio. E por que tiñamos o papel fila aí? Rapaces, son apañado ou non? Mirade. Ahora, colles así. E tes aquí todo feito, o que? Mirade, isto sigue fervendo. 5 minutiños. Eu terei que cortar eso un pouquiño. E teremos casi todo a punto, eh? A puntiño. Boas, Iván, xa estou aquí. Home,
Así me gusta. Non contaba xe contigo xa. Como que non? Digo xa verdade. Se me avisaste que xa había larpeirada, dixen eu, oxe non paso sin visitar, eh. Amigo, a larpeirada sempre chama. Mira o que teño aquí xa. Xa, por iso, caramba. Que é isto? Que miras? A ver, que pode ser. A ver, escoita. Non se ve, non? Bueno, isto sí, efectivamente. Non, unha pizza non, este... Para rebozar, é para fritir, non? Leite, leite frita. Leite que sí que sabes, claro que sí, leite. Oi, mira, gustame ben, pero fai un lote que na tomo, na que na como, eh? O sea que... Esto vamos a hacerlo. Genial. Queres me ayudar? Home, sí. Bueno, pues entonces vai perfecto para min, porque así teño que poñer o aceite. Temos que rebozar esto, así que pillo os ovos, pilla todas estas cousas e dalle lume, non? Veña, a ver... Con unha varilla ou algo? Sí, os cubertos, vou recoller esto. Os cubertos, vale, touxa aquí, mira. Un garfo máis unha culler, de acordo? Moi ben. E botos tres ovos? Home, malo será, non? Botos tres ovos, sí. Porque eu teño que poñer o aceite xa. Que hai que fritir o leite, ou que? Moi ben. Con todo, non? Clara, eis? Con todo, home, con todo. A cáscara non, é isa. Bueno, non te pases. Eu vou botando un pouco de aceite aquí. O culixa vou apagar. Home, claro. Esa marmelada está perfecta. Vale. Moi ben, e a este botaxe de canela que veixo aí, e botaxe de vainilla. Canela, vainilla, sí, e logo. É unha pel de laranxa, de limón. Home, que aromatizar isto. Claro. Oits, porque mira, vou xa contar, eh. A miña flor favorita é a orquídea. Orquídea? Sí, por se algún día me queres agasallar con unha. Vale. Aí o deixo. Vale. Outro día, falando con unha amiga, dime ela que non sabía que a vainilla ven da orquídea. Da familia das orquídeas. É un tipo de orquídea, sí, eso escoitei, non? Esas, xunto coa azafrán, son das plantas máis caras que temos. Bueno, non che digo eu. A que sí? Unha vainilla de nada, trema yo carto, eh? Depende, sí. Mira que ben corta esto. Guau. Bueno, pois vou necesitar que me reboces estes cachiños, vale? Vale. Aquí, así... Parece mentira, verdad, que dices, oiches, é leite, e mira que dura tan. Como, mira. Bueno, eso despois da coción é aromática. Podela comer así se quixeras, eh? Ah, vale. Bueno, podese comer así, eu... Bueno, esto xa está. Vímolo fritir, perfecto. E agora como é o orden este? E non o sabes ti. A ver, pensa. A ver, farinha, ova, pan relado, é sempre, non? Ben, e se non temos pan relado... Ai, azucre, vale. Non, azucre despois. Ah, de que é farinha e ovo? Exactamente. E rebózalo un ovo? E rebózalo un ovo, exactamente. Ah, isto é o final. Ovo e vamos para aquí. Vale, mira. Vamos o que? A ver, veña. Vouche axudando aí que eu teño que estar. Vou dar unha volta, ui. Perfecto. A mermelada, apagámola, está perfecta. Isto está medio quente, cando teñase o empezo, eh? Bueno, está un pouquinho, así. Vale, perfecto. Vamos quitar isto daqui. Claro, e agora, a ver, ou dame un pratinho. Donde o poñemos? Claro que che dou, mira. Donde xos poño aí, para pasarche a ti? Aquí, ora, xo digo eu agora. Pois mira, eh? Xa hai moitas cousiñas co cheiro de vainilla, e decía eu, mira, pai, que tanto inventan, pois eu terei que buscar algo, oiches, pa limpar tamén, así sin tanto que. Mira. Estamos toda pensando, estará ben, pero xa está casi no punto. Veña, vai tirando. Non, estaba pensando que me había... Vai tirando, xa veliña, non falas tanto. Non, oh, falar fala, miña rula. Como que non? Escoita. Non redes tanto. Estás rebozando increíblemente ben, así que non te preocupes. Sí, eso está perfecto. O que vou coñer eu é outra cuchariña para puñelo aí. E hai que esa culler. Moi ben. Perfecto, xa está pesando a fría. Pois digo eu, que ao final cheguei á conclusión, mira, ti... Isto, ainda non o fixen, pero eu lanzo-volo aí tamén a vos. Se no cubo da frejona, na auga da frejona, lle pos unhas gotiñas de esencia desa de vainilla, da que lle poñemos o biscoito, oiches, despois frejas e cheirache toda a casa a vainilla. Que che parece? Pero, tamén, estou un pouco anodada. Vamos a ver. No propio cacharro da frejona... Na frejona, na auga de frejar, claro, ti se botas aí unhas pingas de esencia de vainilla, despois vas frejando e cheirache toda a casa a vainilla. Home, logo non hai xa o detergente perfumado a vainilla. Bueno, tamén, pero eu digo para non ter tantos produtos. Madre mía. Imos xa botando, que xa tiñamos de tratar medio... Aí, non vos queimedes, isto ten que fritir. Mira, está xenial de dura este conto. Traballase ben, sí ou non? Ai, moi ben. Que pasou? Nada. Non lle vou dicir que así non se está. Xa entendí. Ai, mi madre, bueno, da igual, escoita. É que me lío. Sí, claro. Empezaste a dicir que estaba ben dura e tal. Bueno, non digo nada, eh? Vou calar. Que vou facer? Non facemos moitas máis para ora, ou que? Senón comémolas. Ai, comémolas ben, non? Ben, isto vamos fritilo aí. Vamos sacar unha tal. E teño que coller
Dame un xeito delas de repente, eh? Claro que sí, un pouquiño. Bueno, é que teñen pintazo, oiches. Veña, vou facer este cativo. Veña, perfecto, que vou coller un platiño ali. Que debo ter por aquí. Ai, que risa, que risa, que a metín primeiro na... no ovo. Pois sí, oh, sí. E despois, sabes que estuve mirando tamén? Que mira, se paso unhas gotiñas desa mesma esencia, así da vainilla, nas bombillas da casa, ao prender, entendes, que a calor... Quecen. Efectivamente, quecen e dá cheiro en toda a casa. Tens razón. E chega xa xente a casa e di, ai, que ben ule, que ben ule. E non che ven ningún ambientador deses, nin cousas. E ti, ja, Isa, ese truco gustame. Son truquiños, claro. Ese truco gustame. Porque as bombillas quecen, daquela desprenden o cheiro ese por toda a casa. Home, bueno, se tens a loxa nos empotrados, non che sirve. Home, claro, iso é verdade. Bueno, mellor sirve che igual. Botas xa xico, tens que puñera aquí co dedo. O a loxa, no, además, quenta ben, eh? A ver, ó, esta que non ten fariña, frítela o mismo. Frito mismo, pona por aí que xa nos vamos a ir. Ademais, miña pobre. Tedes que ir vendo como saen. Mirade, esta é a coña. Mirade xa ese tostadiño, mirade ese leite. Ai, que pinta. Claro. Porque e agora temos que poñer tal. No, esto é cuestión de facer pardeles. E xa vedes que é super fácil. Vamos a acabar con todos antes de empratar. Veña. Para a nosa receita doxe, infusionamos o leite cru coa canela, a vainilla e as peles de laranxa do limón máis o azucre. Despois de 15 minutos, botamos a maicena disolta no leite reservado. Cocemos ata conseguir a textura desexada. Metemos a mestura na neveira un mínimo de 12 horas para despois rebozala e fritila. Para acompañar o leite frito, faremos unha marmelada de froitos vermellos, mesturando estes con auga, azucre, vainilla e limón. E vou coller un par de follas desta menta, porque, mirade, nin está chebo, estamos ben preparados. Hasta unha hortiña me teñen aquí. E por que a menta? Porque é un aroma que lle vai vir perfectamente a ese culís e a este leite frito. Acordadevos que, despois de poñelo na... de quitalo do aceite, fixemos unha rebozada tamén de azucre. Por eso vedes esta pinta. Increíble, pero certo, leite frito da miña aboa, en estache bo, ca esencia de antes e cun pouco de caradura da hora, pero sempre co mesmo sabor, o sabor de estache bo, o sabor de Galicia. Aburiño, vémonos mañá.